Son moi listas. Que listas. E ao final comeron ou non comeron? Penso que non, porque a máquina igual é un pouquinho máis lista tamén e de aquí hai algo raro. No, creo que sí, que lle daban. Te crees que lle Sí que daban? lle soltaba comida, sí, En sí. Turquía, dixeches que era? Istambul, sí, Estambul, pois logo será croquetas de gato sabor kebab. Onde foi dar el? E a compañeira aí dicindolle, miaña, ti, que eu xa espero aquí, a que... Agora, as nosas non son tan listas. Aquí na Gamúa. Temos unha gaivota aquí. Aquí estamos. Ay, sí, señor. ¿Qué pasa? Todo ben. ¿Cómo estás? A ti gusta echar gaviotas, ¿verdad? Pues te chamas gaviotero. ¡Qué tío, Muy bien. Bueno, pues aquí estamos. Sí, señor. ¿Se viñen otra vez? Unha gaivota no quen anda aí. ¿Qué pasa, crack? Muy bien. Bueno, pues aquí estamos. Bueno. Miau. Miau. Miau, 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 miau. É unha gaivota que está un pouco cansa, non? Uf, estou ahora mismo que levo un fin de toda semana de turismo. Levo aquí 2 meses. Levo 2 meses, viñen co meu cuñado, con Juan Salvador, que tamén é unha gaviota, e viñen... Juan Salvador García. Estamos aí en Sanxenxo e eso está empezando a ser un abarrote. Estamos por cambiarnos para Cerceda. Estamos por cambiarnos para Cerceda. Sí, porque aí tamén tedes comida da mundo, Claro, o aquapar. Muchísima. Van a ampliar ahora. Sí, señor, y entonces pues vamos ahora para aí no aquapar. Sí, pero hai moita xente en Galicia que está asqueada de vos, Por que sodes tan pesados? Pues porque, a ver, nós viñamos aquí, asentámonos aquí, pareceunos un sitio bo para vivir e como gaviota, pues a verdad, pues aquí, que mellor que Galicia para estar aquí. Hai marisco, Claro, moita festa digo unha cousa. gastronómica, a festa gastronómica, a verdad que é unha cousa que nos encanta, e o que estamos, o que é o colectivo das gaivotas, estamos un pouco hasta o pico, verdad que sí? Que me estaba mirando, por que me fai isto? Porque es unha gaviota que Xente comer. que no, te no. recoñece. Digo, por que non anidan Me cago la mar. nas CIES, en ONS, teñen que vir aos edificios das Está cidades? desconfiando, No, Sí, sí. está ahora mismo, como se chama? Petrusca. Petrusca. Pois Petrusca, como é tamén é un tipo de ave como eu, pois estamos aí en comunicación, verdad que sí? Eu para mí que te está analizando, está estaba pensando, dicindo- será gaivota de verdade ou será con As tochinete? gaivotas estamos un pouco hasta as narices da xente. Entendo. Por qué? Ainda Pois por sodes máis. moi pesados. Sodes moi mira pesados. que Eu rescato gaivotas, Eu rescato gaviotillas. Claro que sí, por eso Xa o eres sabe. gaviotero. E entonces, pero é dicir, eu estou cansado. As persoas pensan que todo é deles. E iso eu non o comparto. Pero cajades nos coches. Pero nos coches, pero que bonitos que son. Co que contaminan, co que lle vas facer? Aplaudirlles? Se a xente non aparcara nos muelles en primeira liña de praia, non habería tanta necesidade de cargar os coches, verdad que sí? No, señor, claro que sí. Claro que sí. Sería eso, pero A aquí ver, pero estamos. con perdón podíades cagar de outra maneira, porque é moi corrosivo. Sí, no, si cagáramos como un can, destrozaríamos os E coches. aparte hai algo moi curioso, que nos coches negros cajan blanco e nos blancos cajan negro. Iso é certo. Curioso. Iso é certo. Pa que se Pero bexa, non sei, pa que se bexa. uns inodoros así un pouco, non? Xa o intentaron. Intentaron. sí. Uns pañais? Un pañal. Tamén lo intentaron, pero pasa que perdemos o que é a aerodinámica. Claro. Nas capacidades migratorias. Nas capacidades migratorias, a verdad, nós non somos moi migrantes. Porque en Carril, en Vila García, nas Rías Baixas, estáse moi ben, verdad? Tose de maravilla. Bueno. Tose de maravilla. Mira, víchelo o vídeo das túas amigas aí en Istambul Sí. imitando os gatos para comer. Sí, porque, a ver, é por necesidade. É por necesidade e están aí, eso nos facémolo. Sí, pero inteligencia tamén. Home, Home, anda que ya. non sodes listas. A ver, mire, ti dices algo que me suga gaivota a falar en galego? Non. Pois aquí está, eso é porque hai unha inteligencia superior, que está claro. Pero sí, estas son moi listas, estas son primas dunha cuñada miña. Hai coñécelas. Así, como se chaman? Mari Carmen e Consuelo. Ah? Mari Carmen e Consuelo. Nomes moi turcos, Que foron... No, pero foron de turismo. Mas aquí non soportan os michos. Non nos soportan, entonces viron a xogada de tal e dixen miau e tiñan fame. Porque non lles gusta
son moi maniáticas que a comida en Estambul non lles gustan os pistachos. A gaivota o que non lle pode soportar é o pistacho. Eles queren durum. Durum e blandum. É o que queren. Pero non, o pistacho non o soportan. E Henry que viña pensaba... Están moi de moda os pistachos, que agora ademais subiron moito de prezo porque hai un chocolate como moi famoso que leva pistacho, que a xente paga moitísimo diñeiro por ese chocolate. Pois eu non vou pagar un peso nin polo chocolate nin polos pistachos. E No, bueno, porque- todo ben, non? Todo Porque ben. ti faste con eles de cloclo. De clocló e bueno. E o de seguirnos mangando as tapas así nas terrazas, que era o tema que me ocupaba a Eso mí, moi hasta ben, cando porque ide seguir creo con que esta dinámica? Creo que tener bastante morro, non sei por que protestades por algo que vos saliu gratis. Non vai gratis, vai incluído na Non vai consumición. incluído nada porque é unha maneira de convencervos, porque senón non iríades a un bar a tomar absolutamente Home, nada. donde É non unha poñen- maneira que ten o empresario para dicir a ver se veñen estes vagos que non queren comer na casa. E veñen aquí a tomarnos algo. Eu pensei que o Este- empresario tiña un acordo cas gaivotas para que che ventilaran o pincho e cambiaras, non pasaras moito tempo na mesma mesa de terraza. Pero cambiamos, Mira, ti cambiamos. tamén és moi vaga porque xa non pescas. O Xa que non teñen que ter pescas. cuidado as habitantes de Lobios coas gaivotas para que non lle vayan comer o pan que van facer no forno. Sí. Falábamos desto, hai un anaco. Un dos grandes patrimonios do noso país son os fornos de leña, os fornos de pan, non? Pois, como decíamos, na aldea de Taboazas, en Lobeira, onde tan só viven 3 veciñas, arranxaron un forno para facer ese pan que ten que saber a gloria bendita. Antonio Iglesias, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Marcial e compañía. Moi boa tarde. Antonio Iglesias, alcalde de Lobeira, que grazas ao Concello precisamente se rehabilitou ese forno, non? Era o que pedían as 3 veciñas. Supoño que estarán felices e contentas, alcalde. Por suposto, porque unha das cousas que derrumbanse, despois aí nace maleza, como se fai con eso, as fincas que hai alrededor, que suelen ser as boas dos poblacións, pois claro, non é o mellor para sementar e nada. Entonces, pois claro que están contentas e fixos un traballo bo, Porque elas tiñan ganas de recuperar ese forno que noutrora tivo tanta vida. Aí cocían todos os veciños desa aldea que agora está, pois non deshabitada, pero case, non? Pouca vida ten, 3 veciñas tan só que non están para enfornar, que digamos. Pero ese interese por recuperar ese forno, non sei, por algo especial, supoño que será máis por cuestión sentimental, non? Posiblemente, porque ao final sabemos como nestas zonas transfronterizas lle queremos a terra, lle queremos o noso, que eso forma parte do noso patrimonio cultural, e, por o tanto, pois, cualquera cousa que sea desas se agradece no moito. Claro que sí, é da nosa historia, non? Tamén un forno de máis de 100 anos que deu de comer, non? A eses veciños da vila, a verdade é que é maravilloso que volva a ter vida e non sei se animades, non? A xente das vilas veciñas que vayan ali a tamén darlle uso, non? Bueno, para tanto non, porque en cada poboación había un forno. Este forno Pero ten digo a día unha de curiosidade. hoxe, que se acheguen a darlle un pouquiño de uso. Por suposto que cando se inaugurou, pois, deuselle bastante uso. Ademais, que ese sabor dese pan neses fornos é inigualable. Tanto do pan como cualquera bandeja que se mete ali para asar, non? Xa sea un polo desas que se cría na casa ou que se compra, vamos. Pero aparte de que se lle dea logo uso, máis ou menos uso a ese forno, eu creo que o importante é recuperalo, a recuperación en sí, porque, como ben dicía o alcalde, forma parte do patrimonio galego. Cantos fornos non están por Galicia adiante totalmente abandonados, que é unha pena, non? E eu non sei se iso pode ser incluso un atractivo turístico a maiores. Cantos quedan por aí pola zona? Hai algún proxecto máis de recuperación ou non, alcalde? Pois todos os anos procuramos mellorar algunha, porque en todas as poblacións había por lo menos un. En outras, se eran un pouco maiores, pois había dous, pero por lo menos un forno había.
Este ten unha característica puntual de que sigue mantendo o forno original, é dicir, o forno original era de pedra, todo pedra. Despois, como se gastaba moita liña, facía falta moito combustible para quentalo, foi ao lado dice facíase un de ladrillo reflectante, porque era máis fácil de quentar e máis fácil tal. Pero este en concreto de Taboazas, que eu sepa, é que no Concello de Lobeira é o único que se mantén o único, iso de pedra. Pois moitas grazas por contárnolo e, sobre todo, parabéns por esa iniciativa e a seguir recuperando eses fornos, a seguir restaurando e recuperando o noso patrimonio. E parabéns tamén para as 3 habitantes desa aldea de Lobeira. Grazas, alcalde, boa tarde. Venga, amor, moi boa tarde. Pois sí, señor. Ata logo. Facemos unha foto, Bueno, isto é precioso, pero Rosa, Dominga e Felicinda son as Sí, 3 señor. habitantes. Pois non Non falamos sabía eu precisamente esto, con Dominga Sí, e señor, decíanos pues, que... Onde vas? Andamos unha foto, pero de verdad que me estás contando... Que non sabía eu, pero andamos ya ahora mismo, ponte aí. Sí, Non, señor. non. Petrusca, ponte aí, ponte aquí. A quen mira. lle vas mandar? Aquí, Marcos. aí está. Aí está. A Marcos non. Que sei que é veciño, é veciña dun cuncuñao. Ah, ela é vecina É dun veciña cuñado. dun cuncuñao. Ai, la, que pequeno Que é o mundo, pequeno é o chico. mundo, Que pequeno é o mundo. E fíjate, pequeno. é cos paxaros a xente pensa que somos todos iguais, pero somos completamente distintos, Había por aí unha leyenda de que non existían, que eran drones do gobierno, os Que non páxaros. existían o qué? Os páxaros, unha noticia que rulouse por internet. E non se fala é nada de verdade. que Bueno. o gorrión está desaparecendo. E deso, os medios de comunicación encargados non nos sacades na mesa del aretar. Eso, de que se están desaparecendo os gorrións. Eso non nos imos falar aquí, verdad que non nos queren falar? Por qué? Non o sei, porque son humanos. Home, eu o que non sei é por que levas esas especie de aletas que son como de ir bucear, Porque son pés de palmíferos, pato, palmíferos. es un pouco Pero máis de vamos a pato ver. que de gaivota. Vamos a ver. Iso que non Eu sei. son un... Ti pensas que eu son un plantígrado? Teño che pinta de plantígrado? De pato Donald. Teño che pinta eu a mellor de ser, non sei, son un palmípedo. Que pés queres que teña? Está Ten razón ou non? Está moi informada Ten esta razón. gaivota, A ver, se Está moi Javier Por igual. favor. E non che digo eu de que género nin de que orden son porque non veño aquí a falar deso, que veño a falar das Gaivota miñas Pereiro, vacacións. sabes que te digo? Dígame. A voar que toca. Sí, señor. Pues nada, que Ata vaya outra ben. mellorada, amigo. Despois apunto a matrícula do meu coche para que non lle cagues máis encima, vale? Moitas gracias. Bueno, temos a consulta co